as persoas protagonistas do acto de hoxe, Manuel Outeiriño e Iria Friner Rivera Vázquez, por pues, aceptar a proposta que lles formulamos desde a Fundación no sentido non só positivo, o sea, afirmativo, sino moi positivo a todas as cuestións que, pues, que lles formulamos, non? Para estar aquí hoxe. Este, ao final, pues vai ser o acto inaugural das actividades coas que na Fundación queremos conmemorar o 60º aniversario da morte de Vicente Risco, que se produciu o 30 de abril de 1963 e que, polo tanto, pues, dentro duns días está a piques de ser o 60 aniversario. E quixemos comezar por esta charla non dunha forma casual, sino tendo en conta pues, a unión destas dúas figuras das que nos van a falar hoxe, das que pues, se produce esta relativa coincidencia en canto a que en febreiro pues, tamén conmemoramos o centenario da morte de Manuel Murguía e pola conexión que existe entre as dúas figuras, máis alá dos respectivos aniversarios das súas mortes, en canto á autoría por parte de Vicente Risco, pois, desa primeira biografía de Manuel Murguía e cuestións das que nos falará. Bueno, pois estes días están sendo o aniversario en que Risco marchou ao alén, como ben dixo o noso autor. Iria, imos falar de Risco e de Murguía. Que puntos salientas do que vas falar hoxe na ponencia aquí no Liceo? Bueno, existen varios puntos. Principalmente parto do que é a idea de emulación, é dicir, a idea de como Vicente Risco o que fixo foi recoller moitos dos parámetros e moitas das ideas que tiña Manuel Murguía arredor da etnografía, da cultura popular, da arte, da historia, da literatura, e como el vai de feito a proseguir todos esos puntos. É dicir, el o que vai facer é recoller todo iso e, de feito, creo que el e todo o seu entorno van a seguir ese camiño. Somente que ver o que fixo o seminario Estudos Galegos, e de feito é moi significativo que o Seminario Estudos Galegos lle encargase precisamente a Risco que fixese a súa biografía. Bueno, estamos falando de dúas figuras potentísimas dentro da literatura e de todo o que é a cultura galega, non, Iria? Así é, de feito se pode considerar que, como ben se titula, o que son as conferencias son dous grandes alicerces da cultura galega, é dicir, cada un deles, un no século XIX e outro no século XX, nembargantes pese a diferencia de tempo, sin embargo, os dous de feito chegaron a coincidir, quero dicir, ambos se coñeceron na Coruña, naturalmente o ámbito da cova céltica que estaba na Coruña, cun Pondal, cun Tetamanci, naturalmente vai influenciar en moitas das persoas que van a ser coetáneas de Risco, é dicir, non se pode entender un Camilo Díaz Baliño sen Risco e sen Pondal, non se pode entender os Seminarios Estudos Galegos sen Murguía, e moitísimas máis cuestións. Mais, por suposto, todo iso vai ter unha continuación, é dicir, non vai ser somente Murguía e Risco, senón que, de feito, o legado que van deixar ambos os dous os vai seguir en ámbitos como, por exemplo, vai ser os Argadelos de Seoane Díaz Pardo. Bueno, hai algo que no momento que estabas preparando esta ponencia, chechame atención para que teñamos que compartir aquí cos nosos amigos de Canal Cultura. ¿Eh? Sí, estamos a falar de dous homes cunha profunda personalidade. Cando me refiro a unha profunda personalidade, me estou referindo a dúas persoas extremadamente orixinais, cun carácter moi carismático, que de feito, o feito de que ambos, nunca mellor dito, coincidiran, creo que non somente relevante, senón moi significativo. É dicir, estamos a falar de dúas xeracións que non importa o tempo que pase, senón que ambas personalidades encaixan moi ben a unha ca outra. Que somos moi afortunados os galegos, verdade? Sí, así é. De ter estes individuos que fixeron tanto. Ti consideras que seguimos en débeda con eles, Siria? Sí, así é. De feito, en moitos aspectos, ambos os dous deron unha fórmula que non ten ningún tipo de caducidade. Quero dicir, moitas as ideas que sostiña Murguía, moitas as ideas que sostiña Risco, non importa no ámbito que fora, pero estamos a falar de dous homes, cun sentido do criterio, do sentido da cultura, do sentido intelectual, que foron capaces de ver
unha perspectiva que vai moito máis alá de calquera outro tipo de marco cronolóxico e que naturalmente pois nos albergamos en nós. Albergamos en nós. Así é. Pois vai entrar esta ponencia xa esta muller. Moitísimas grazas, Ira, gracias por atenderme. Nada. Moitas grazas. Hasta logo. E agora co meu admiradísimo Manuel Outeiriño, un dos grandes desta cidade. Manuel, que destacamos hoxe nesta ponencia? Que o que vas ti decir destes monstruos que temos en Galicia? Ben, pois, sei que hoxe imos falar de Murguía, que naceu hai 200 anos, e morreu hai 90. Murguía é un historiador crucial, sobre o que Risco escribiu unha monografía no ano 1933, publicada polo Seminario de Estudos Galegos. Ali dicía que por trás da ampla e variada obra de Murguía había un sistema de pensamento e que o sistema de pensamento que reclamaba era a singularidade de nacionalidade galega e que demostraba xeográfica, lingüística, histórica e etnográficamente e que reclamaba logo o reconhecimento cultural, histórico e político. Pero, pois, hoxe imos falar tamén dunha figura como é Vicente Risco, que tivo unha obra literaria e xornalística amplísima, que dirixe unha revista innovadora como é a revista NOS, e eu quero dicir que a revista NOS foi unha revista moi innovadora porque escribiu, é unha revista na que se escribiu de literatura de vanguarda, pero tamén se escribiu de cuestións fiscais, tamén se escribiu de arqueoloxía, nunha lingua que estaba marxinada, era a lingua de unha poboación que era desprezada, pois precisamente por iso, por escribir sobre cuestións non só de vanguarda, senón tamén de etnografía, pero nunha lingua que estaba marxinada, a revista NOS foi unha revista inesperada, infrecuente e magnífica. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas, Manuel. Chao. Un dos grandes, recorden.